Os traballadores da fábrica de Ence volveron hoxe á carga. Están preocupados porque non ven avances na procura dunha solución que garanta a continuidade dos seus postos de traballo. Tanto a Administración, Xunta como empresa se senten a falar dunha viabilidade dunha solución pos postos de traballo. Agora mesmo a mesa de traballo está totalmente paralizada, non temos nada enriba da mesa, e se o Tribunal Supremo non admite o recurso a trámite, estaríamos pechados. Eso é o que non queremos. Queremos seguir traballando, queremos seguir xerando riqueza para a comarca, e eso é o que non entendemos. Esta mañá fixéronse notar. Pouco despois das 10, máis dun cento de traballadores cortaban a coñecida como autovía de Marín e o enlace cara a autoestrada AP9. Axudados de barricadas feitas con neumáticos ardendo, impediron o paso dos vehículos. Así estiveron preto de 45 minutos, despois desprazaron a súa protesta cara a Estrada Vella de Marín. Aquí volveron interromper a circulación durante uns 25 minutos. Dúas accións que provocaron importantes retencións nos accesos a Pontevedra. A protesta foi convocada polo Comité de Empresa de Fábrica en solitario. A diferenza do posicionamento do de oficinas centrais, eles reclaman que se busque unha localización alternativa para a factoría, por se finalmente tivera que abandonar Lourizán. A diferencia é aquí en ningún lado, que para nós sería firmar un ERE e marchar para casa e o paro. Eso é o que non queremos. O que queremos é seguir traballando. Como responsables do comité, de toda esta xente que está detrás nosa, o que queremos é que esa xente siga tendo traballo. As sentenzas da Audiencia Nacional que anulan a prórroga concedida polo goberno de Mariano Rajoy a Pasteira xa están recorridas ante o Tribunal Supremo.